mesmas e polo contraste. Unha esta é unha fotografía de aproximadamente o ano 33 na que se ve un grupo de mulleres universitarias traballando nun laboratorio de ciencias da Universidade de Santiago cos seus compañeiros, cos catedráticos, e que representa moi ben ese momento de expansión, de apertura da vida das mulleres, nas que se incorporan xa de unha forma máis habitual ao ensino universitario, ás profesións científicas e demais, e que representa moi ben esa vida dinámica normalizada da Compostela de preguerra. En contraste con esta, imos ver agora outra fotografía ben diferente. Esta é a outra fotografía que vos quería comentar. Praza do Obradoiro, ano 38, unha concentración de mulleres anónimas, de mulleres absolutamente ideoloxizadas que forman parte da sección feminina, concentradas, como dicen, na Praza do Obradoiro, facendo o saúdo fascista ás autoridades. Apenas pasaran 5 ou 6 anos, pero o contraste creo que é evidente entre o mundo das mulleres daquela e o que representa esta fotografía.